Moi boas. Estou en Taragoña, concello de Rianxo. Vou participar no trail subida a Pico Muralla de 22 km e preto de 1000 metros positivos. O obxectivo será disfrutar. Competín hai 2 días, que xa vistes que me deu un punto, ainda me doi un pouco. Non sei por qué, pero a molestia sigue aí, a ver se me permite correr ben. Entonces, a disfrutar e ver que tal sai. Ya está. Amore, vas conectado? Casi kilómetro 7. Prácticamente foi todo subir hasta aquí. Agora xa estamos baixando un pouco, pero bastante ben de momento. A ver se non aparece o punto, que senón xa non vou dar corrido. Un poco más de 5, vamos. Eres el único que vale. Primeiro avituallamento, kilómetro 9. Seguimos que de momento temos auga
e gominolas. Comezamos a subida ao pico de Muralla. Aquí está aquel mirador ali arriba. Pero isto recórdame a cando fixen a subida ao Angliro. Moi parecido todo ali por Asturias. Xa queda menos, xa é aí arriba, a ver se non hai que rodear moito. Non trouxe un equipo de escalada. Ai. Ahora acabamos la subida ao pico Muralla. Despois igual teño que o coche hasta aquí. Sabré ao final do vídeo. Se non vin, aí se vou para casa. Cousa miña ou faita un albotellamento? Segundo me percebo. Kilómetro 19. En principio faltan 3 para a meta. Levo fame para non variar. E os gemelos a punto de reventar. A ver se aguantan hasta o final. Ei. Foi moi chula esta zona, pero se estuvera ao principio era mellor. Agora xa non hai pernas para disfrutar ben. Opa.
Se acabaron os gemelos. Xa se me subiron. De feito estou correndo como se tuvera os gemelos na rodilla. Agua. Faltan 2 kilómetros, non vou chegar. Últimos 800 metros en modo chegar á meta, porque non dou estirado as pernas. Se intento facer un movimento brusco xa me salta o gemelo. Já tive que parar a estirar varias veces e sigue protestando. Ahora ya se acaba. Pois ata aquí o que foi o trail subida a Pico Muralla. En canto ao meu resultado, acabei de 23 e sexto da categoría, con un tempo de 2 horas 12 minutos e 33 segundos. Saíndo os últimos porque quería facer unha carreira a disfrutar e a manter un ritmo constante, tanto en subidas como en baixadas. Isto fixo que, ao intentar facer as subidas tamén correndo, pois forzara demasiado os xemelgos e acabei no pagando ao final. Perdín un par de postos e puiden perder un máis, pero o corredor do triatlón Vila García non me quiso adiantar na reta de meta. Tamén nunha das baixadas, cando ia perseguindo un compañeiro de equipo, torcín un nocello e asusteme bastante, porque se debeu torcer ata o límite, pero puiden seguir correndo sen problemas. O percorrido pareceume duro e rápido. O primeiro quilómetro e medio para correr e a partir de aí xa comezamos a subir ata o quilómetro 6 aproximadamente. Baixamos un pouco para recuperar e comezar a subida ata o Pico Muralla, ata o quilómetro 11. Dende aí xa prácticamente todo o tempo baixando ata unha última subida de 1 quilómetro aproximadamente ata o Castro Barbudo no quilómetro 19. E xa os casi 3 quilómetros restantes con terreo favorable ata meta. A distancia final polo reloxo foi de 21,7 km. O prezo por participar foi de 8 euros e os puntos positivos, pois boa zona para aparcar nas inmediacións do polideportivo, que era onde estaba a saída. Ademais do trail tamén había unha andaina, servizo de guardarroupas, voluntarios nalgún cruce, non en todos, o primeiro avitollamento intermedio completo, do segundo falo despois. Ao avitollamento final completo, aínda que me deu a sensación de que un pouco escaso para o que se espera nun trail. Marcaxe do percorrido para min foi correcto, aínda que sí que houbo algún corredor que se perdeu, como o que me encontrei antes do primeiro avitollamento, e duchas ao carón da meta. Os puntos a mellorar, pois como dixen, o segundo avitollamento non se sabía que ese era o avitollamento. Cando cheguei á meta pensando que non había, entereime de que eran unhas botellas de agua que estaban no chan, ao carón dun coche de protección civil, creo que era. Hai que mellorar eso, aínda que eso sexa líquido, pois non telas no chan nin ao sol. Recorda que podes seguirme nas redes e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.